Nós partimos dunha base sempre. Estou seguro que mo tedes escoitado repetir en algunha ocasión. A tecnoloxía é un medio, non é un fin en si mesmo. A tecnoloxía é un medio para mellorar o aprendizaxe, pero non é un fin en si mesmo, e sempre debe estar supeditado aos intereses digamos, as metodoloxías educativas e didácticas. As vai a mellorar, as vai cambiar, pero sempre debe ser un medio e nunca un fin. Tamén creo que todos somos conscientes de que existe un debate social importantísimo na sociedade sobre a súa maior ou menor presencia nas aulas, e a tecnoloxía, no sentido amplo da palabra, debe ter unha maior ou menor presencia no conxunto das aulas, e como debemos introducir a inteligencia artificial como ferramenta, sempre supeditada á persoa en todo o complexo mundo que estamos vendo. Sen dúbida, enormes potencialidades. Eu creo que estamos aínda asistindo á raíz, están os primeiros brotes aínda xurdindo, e sabemos que ten enormes posibilidades, pero tamén é obvio que ten unha cara B. É unha cara B que tamén temos que, en certa medida, identificar e prever os seus efectos nocivos e impedir que isto altere a convivencia nas aulas, ou que se pense que un alumno non ten que estudiar ou memorizar ou analizar porque xa existe a inteligencia artificial. En ningún caso. Sempre unha ferramenta de apoio, nunca sustituir ao profesor, e tampouco nunca anular a capacidade creativa do alumno. O que queremos tamén plantexar, está recollido na lei, é que dotaremos de identidade digital corporativa a todos os alumnos a partir de quinto de primaria. Isto é moi importante. É dicir, dotar de identidade digital corporativa a todos os alumnos a partir de quinto de primaria, quer dicir que faremos un correo corporativo e lle daremos a cada alumno unha persona digital, é dicir, unha identidade digital corporativa. Para que? Para que todas as interaccións que existen entre un alumno e o seu profesor, que cada vez hai máis, estén dentro dese marco corporativo. Como os funcionarios temos todos un correo xunta.gal, ou outras administracións teñen un correo propio, aquí todos os alumnos terán, a partir de quinto de primaria, obviamente, que é cando falamos e posibilitamos que haya un uso individual dos dispositivos tecnolóxicos, cada alumno, a partir de quinto de primaria, terá un correo propio, corporativo, regulado por a Xunta de Galicia, que aí se fixarán e se centrarán as comunicacións entre os centros, os profesores e os alumnos. Se por libre se fai unha comunicación é unha problemática individual, pero temos que darlle e dotar das ferramentas e dos canales de comunicación necesarios para que así sexa. Obviamente, este correo ten que ter un uso exclusivo educativo. Non se pode utilizar para outras cousas, non se poderá utilizar, para xogar para un videoxogo, por exemplo. E aquí o que queremos, obviamente, é brindar o que é a seguridade e o que é a privacidade nas comunicacións, e que non se faga un mal uso das tecnoloxías de comunicacións e non derive isto en situacións inxustas de ciberacoso ou de calquera outro tipo. Estamos ás portas dunha gran revolución que se fundamenta na presenza que xa existe hoxe, pero que ainda é incipiente, pero que sin dúbida vai a ter maior desenvolvemento no futuro, que ten que ver ca inteligencia artificial. E aquí é moi importante ter en conta que estamos falando como de dous vectores principales, un que ten que ver como utilizamos os avances tecnolóxicos, a inteligencia artificial no proceso de aprendizaxe, tremendamente importante, como unha ferramenta de apoio ao proceso de aprendizaxe, e outra que ten que ver como estamos utilizando os medios tecnolóxicos nas interaccións, na convivencia, en definitiva, que existe no complexo mundo do sistema educativo, con centos de interaccións, eu diría incluso millóns de interaccións que existen entre familias, profesores, alumnos, que tamén é algo que nos preocupa e nos ocupa. Temos moi claro que debemos protexer, salvaguardar os dereitos e os deberes do conxunto da comunidade educativa, profesorado, alumnado, familias, e que temos e debemos fomentar o bo uso das tecnoloxías, nunha lei que é claramente educativa, pero temos que fomentar o bo uso da tecnoloxía e potenciar a súa vez as competencias, as destrezas do mundo digital, e
introducir dun xeito coherente dentro do proceso de aprendizaxe as enormes potencialidades e as enormes oportunidades que nos aporta en todo o que ten que ver co desenvolvemento, co despliegue do sistema educativo. Hai dous ámbitos principais, como acabo de dicir. Un ten que ver cos procesos de aprendizaxe, é dicir, como se utiliza a ferramenta, como a podemos utilizar, como se pode potenciar os recursos didácticos, diseñar recursos didácticos, e todo isto dentro do diseño do escenario do modelo híbrido educativo que levamos anos implementando en Galicia, penso que con un resultado moi aceptable. E o segundo ten que ver cas interaccións, coa convivencia, coas comunicacións que existen, como acabo de dicir tamén, no conxunto da comunidade educativa.